Foto, reproduzao, internet o programa da Sabrina, deste sábado, 16 de marzo, sempre que participa do cuadro parente por un día, Sabrina Sato tem unha nova sorpresa como os membros da familia escollida pela produzao. Na atrasao, a presentadora pasa 24 horas junto de unha galera que é pura energía e se anima a descubrir que tanto os pais cuanto os nove fillos son apaixonados por esportes. Durante a convivencia como a turmiña, a japa pasa por momentos de moita diversao e tamén por algúns apuros. Luca pelo Corinthians, Sabrina aproveita para usar o uniforme do timao na hora de bater unha bola como os pequenos, e unha das actividades realizadas ao lado dos novos familiares. Alén diso, ela traballa na perúa escolar como Casal Rodrigo e Cristina, yuda na aula de natasao de unha das fillas e vai a unha loja de brinquedos para presentear a crianzada. Todos facem a maior festa como a presenza da presentadora. Sabrina Sato exhibe tamén unha materia na casa de 700 metros cuadrados do millonario Reinaldo Kerlakian, conocido por súa excentricidade. O empresario, dono de lojas populares no centro de São Paulo, cría un tigre de bengala en seu zoológico particular, Sultao, pilota seu propio helicóptero, ostenta unha estatua de cera en súa mansao e temse dedicado á carreira de cantor. A presentadora aproveita un palco montado en un dos ambientes da residencia e solta a voz ao lado de Kerlakian. Durante o bate papo, moitas risadas e revelasoes curiosas sobre a biografía do ricaso.